Bos días. Empezo, rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a dar conta dos asuntos tratados e acordados de máis relevancia. O primeiro, a proposta da Conselleira de Medio Rural, e dentro da liña de axudas coa que a Xunta de Galicia no ano 2016 está promovendo a incorporación de xente moza ás explotacións agrarias, hoxe tomamos o acordo de destinar 36 millóns de euros a axudas para promover a incorporación de ata 300 mozos e mozas ao agro e, ademais, apoiar tamén a mellora das explotacións. Decía que estamos con esta liña de axudas do ano 2016, se destinaron dende aquela 106 millóns de euros e axudamos a casi 3.000 mozos e mozas que decidiron emprender no rural. Son 36 millóns de euros os que acordamos neste Consello en tres liñas distintas. O primeiro, 16 millóns de euros para axudar a incorporación de mozos e mozas entre 18 e 40 anos. 5,5 millóns de euros para apoiar a agricultores mozos que presentáranse no ano pasado e quedaran fora da convocatoria porque se esgotara o crédito, cumprían os requisitos e, polo tanto, hai unha liña de axuda específica para recoller, si deciden e se queren, como vai ser na maioría dos casos, manter esa decisión de incorporarse, dámoslle a axuda que non puderon ter o ano pasado e os restantes 14,5 millóns é para mellorar e modernizar as explotacións ás que se incorporan eses mozos e tamén, nesta mellora de explotacións, tamén novas incorporacións, incluso aunque as persoas que se incorporan teñan máis de 40 anos. É dicir, aquí, para mellorar as explotacións en incorporacións non habería o límite de idade. Outro acordo, no acordo, fixemos un balance do funcionamento dunha medida moi novedosa no seu momento, pioneira, que se puso en marcha no ano 2024 e que comeza xa a dar os seus resultados. Foi pioneira e sigue sendo a día de hoxe en toda España, que estou falando do matadoiro móvil que empezou a funcionar o ano pasado, co que a Xunta de Galicia o que buscaba era evitar desplazamentos e reducirlle custes aos gandeiros que vivían especialmente afastados dos matadoiros. Os datos que hoxe avaliamos revelan que o número de actuacións que fixo o matadoiro móvil duplicouse no primeiro trimestre de 2025 comparado ao mesmo período de 2024, que era cando arrancaba esta medida, e, polo tanto, o que acredita isto é que é unha medida eficaz cada vez con máis uso. Neste primeiro trimestre, entre xaneiro e marzo do 25, o matadoiro móvil prestou 90 servizos en 69 explotacións. Foron 440 animais os sacrificados no primeiro trimestre do ano 2024, foi exactamente a mitad, prácticamente a mitad, 222. E por dar outro dato, no 2024 houbo 210 servizos para 116 explotacións. É dicir, no primeiro trimestre deste ano 2025 hubo casi tantos como no ano 2024. Por lo tanto, isto o que demostra é que unha medida que perdón, unha medida, un sistema, un servizo que canto máis se coñece, máis se está a utilizar e se vai a utilizar. E, polo tanto, o que acordamos hoxe tamén, aparte deste balance, é engadirlle, e estará en funcionamento este mesmo ano, servizos complementarios. O primeiro, unha sala de espezamento, para que os gandeiros que o desexen, aparte de utilizar o servicio matadoiro, tamén poidan ter os produtos cárnicos xa clasificados e envasados para a súa comercialización, e tamén un laboratorio de diagnóstico e control da triquina para reforzar aínda máis a seguridade alimentaria dos animais que se sacrifican neste matadoiro móvil. Empezarán a funcionar neste mesmo ano, logo do acordo do Consello da Xunta de Galicia. Cambio de consellería dentro do sector primario, aínda, coa intención de consolidar a internacionalización do sector pesqueiro e marisqueiro. Está claro que a presenza en feiras é absolutamente fundamental, polo tanto, hoxe acordamos para seguir apoiando a presencia dos productores de peixe e de marisco galegos en feiras internacionais, destinar entre este ano e ata o 2027 10,8 millóns de euros para apoiar a presencia e tamén participación directa da Xunta de Galicia cos seus propios stands. O obxectivo é que Galicia estea presente en 42 certámenes en todo o mundo durante este tempo, en países como Alemaña, Singapur, Estados Unidos, Italia ou Emiratos Árabes, é dicir, seguir facendo difusión dos nosos produtos pesqueiros e marisqueiros. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Cultura, dentro das liñas para seguir difundindo a lingua galega, hoxe en día é posible, estou falando fora das nosas fronteiras, é posible estudiar xa galego en 40 universidades de todo o mundo. Hoxe destiñamos, o acordo de hoxe é destiñar 280.000 euros para promover o estudo do galego en universidades de Croacia, Italia, Alemania e Reino Unido. Estes 280.000 euros van dirixidos tanto a impulsar a docencia e investigación, apoio a docentes e investigadores nestas universidades de lingua galega, como organización de cursos e congresos e exposicións. Outro acordo da Consellería de Cultura, o que tomamos hoxe, dirixido a seguir incrementando o número de profesionais que existen en Galicia que teñen habilitación para a traducción xurada. Galicia hoxe conta con 309 traballadores acreditados para traducir documentos que teñan unha repercusión xurídica, que teñan que producir un efecto xurídico, para traducilos dunha lingua estranxeiro galego e da lingua galega a outros idiomas. Non son, agora mesmo, por dicirlles, hai 42 do galego traductores do galego francés e 256 do galego inglés. Isto respecto a linguas estranxeiras, e despois tamén hai 11 profesionais para traducir do galego ao castelán. Non é necesario aumentar este número e, polo tanto, hoxe o que fixemos foi tomar acordo de convocar para o ano 2026 exames para habilitar novos profesionais da traducción e interpretación xurídica en Galicia. Era necesario porque non se convocaban estes exames e, polo tanto, non podía haber máis profesionais habilitados dende o ano 2008. E último acordo, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos seguir coas liñas de axuda para promover a realización de rodaxes de películas e series na nosa comunidade. Aumentámoslo un 10% ata chegar aos 2,2 millóns de euros. Por ponerlles un exemplo, a película galardonada hai moi poucos días en Cannes, o director galego Oliver Laxe tivo nas axudas do ano pasado unha cantidade na convocatoria que hoxe volvemos a renovar para este ano, pero aumentándoa nun 10%. Cada proxecto poderá recibir ata 350.000 euros, sempre que supoña un investimento mínimo dun millón de euros en Galicia, e a previsión é que con estes 2,2 millóns de euros activemos, coas rodaxes que veñan para Galicia, ao redor de 24 millóns de euros. Esta é unha das liñas, como decía, das que convoca a Xunta de Galicia para apoiar a produción audiovisual en Galicia. En total, si sumamos todas, a engádega vaise aos 6,8, casi 7 millóns de euros, é a previsión para este ano 2025. Cambio de asunto de consellería, hoxe acordamos, a proposta da Consellería de Presidencia, convocar por primeira vez unha liña de axudas para apoiar os profesionais do taxi que traballan na nosa comunidade autónoma. En realidade son dúas liñas de axuda, ou polo menos unha liña de axudas cun dobre obxectivo. Xa hai agora mesmo axudas en vigor para axudarlles a adquirir vehículos adaptados para transporte de persoas con algún tipo de discapacidade, tamén para vehículos de emisión cero ou eco, pero esta nova, decía, liña de axudas é para axudarlles a paliar un problema evidente, que é o encarecemento tanto dos costes de contratación de pólizas de seguro para os vehículos como os costes de contratación de segundos conductores cando queren prolongar as horas de traballo do taxi. Por lo tanto, destinamos 1 millón de euros para apoiar aos taxistas ante a suba do precio das pólizas. Serían dentro dese millón 840.000 irían destinados a axudarlles para cubrir os custes dos seguros. Poderán recibir ata 240 euros por cada licencia de taxi e despois os restantes 160.000 sería para apoiarlles na contratación dun segundo conductor, apoiándoles cun máximo de 2.000 euros por contrato de xornada completa e dedicación exclusiva. Cambio de asunto de consellería, o sea, a proposta da Consellería de Facenda, fixemos un balance. De o minuto resultado agora mesmo dos procesos selectivos que están en curso na Xunta de Galicia, que supuxeron a convocatoria de 82 prazas para persoas con discapacidade intelectual. En realidade son catro convocatorias, a primeira de 28 prazas de persoal subalterno, o proceso xa está rematado e só pendente de que estas persoas que o superaron poidan tomar posesión. Hai outras 19 tamén en categoría de subalternos que van ter o primeiro exame no mes de xuño, catro prazas en servicios xerais que empezarán os exámenes en novembro e 31 para persoal de recursos forestais, limpeza ou cociña, que terán o primeiro exercizo cara a finais de ano, probablemente finais de novembro, principios de decembro. En total son 82 prazas e, polo tanto, a Xunta de Galicia cumple un compromiso adquirido, é unha máis unha cuestión de xustiza coas persoas con discapacidade intelectual de darlles acceso tamén ao servicio público a través destas convocatorias, 82 prazas en total. Outro acordo, a proposta da Consellería de Facenda, hoxe acordamos asinar un convenio co Ministerio de Hacienda para unificar os dous rexistros que existen, un estatal e outro autonómico, de licitacións. Cal é o obxectivo? Pois poder coñecer todos os contratos que afecten a Galicia a través dunha mesma plataforma, evitando ahora as duplicidades que se están producindo. Ata agora, en realidade, as contratacións que aparecían na plataforma galega podían verse tamén na estatal, pero non sucedía o mesmo ao revés, non se podían ver os estatais desde a plataforma galega. Ahora isto vai ser posible, os trámites se simplifican e ademais vai permitir que os empresarios galegos só teñan que xestionar e actualizar os seus datos nunha única plataforma, porque inmediatamente ou están intercomunicadas, está unificado o rexistro, serán accesibles nas dúas direccións, nos dous sentidos, nas dúas plataformas. E outro acordo máis da Consellería de Facenda, dentro da súa titularidade da Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, da Amtega, hoxe dimoslle o visto e prace á implantación da Rede Galega da Internet das Cousas. Internet das Cousas son dispositivos físicos que contan con sensores ou programas que permiten facer monitorización de procesos ou obter datos en tempo real. É dicir, poder obter de procesos normales de funcionamento de cousas que se levan facendo moito tempo, monitorizalos e poder, con eses indicadores que se instalan, obter datos que son moi útiles para mellorar eses procesos. Xa temos en marcha, en realidade, un proxecto piloto que monitorizaba determinadas explotacións gandeiras en extensivo, para saber os movimentos do ganado, prever os seus costumes e poder atendelos mellor, tamén en determinadas tramos de río para comprobar o comportamento das augas en canto á súa crecida ou á marcha do cauce, e tamén había probas piloto nas estacións meteorolóxicas para recoller unha serie de datos. Pois o que facemos agora, despois do éxito destos proxectos pilotos, é tomar un acordo para instalar sensores en ata 300.000 dispositivos de todo o territorio. Cada consellería agora terá que facer as propostas de onde desexa que se instalen estes 300.000 dispositivos, estes 300.000 aparellos para recoller datos. Bueno, hai moitos exemplos da súa utilidade, por exemplo, en todo política social para mellorar a seguridade das persoas maiores, teleasistencia, xeolocalización, en prevención de catástrofes naturais ou ameazas, decía antes, medición de niveis e calidade das augas dos ríos, presenza de tóxicos nas augas fluviais, falaba antes de monitorización de explotacións gandeiras para coñecer comportamentos dos animais e mellorar a súa xestión, e tamén en edificios públicos, indicadores que midan o consumo de auga, control de iluminación, niveis de radón... Bueno, en definitiva, as posibilidades son inmensas e ahora se abre un prazo para que as consellerías decidan donde queren instalar, donde poden ser máis útiles estes 300.000 dispositivos. Cambio de consellería, e de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe acordamos renovar o convenio que temos co Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, aumentando ademais a súa cantidade nun 20% ata chegar aos 460.000 euros. Para qué? Pois para atender ao redor de 1.500 persoas ao longo de todo o ano que teñen relación, poden ser vítimas directas de violencia machista ou en ben incluso homes que desexen reconducir actitudes violentas. No programa Abramos o Círculo tamén serían atendidos por estes profesionais ao abeiro deste convenio. O convenio inclúe unha quenda de garda para atender no momento de interposición dunha denuncia dunha muller por violencia machista, poder atendela. A través desa quenda de garda e tamén cobertura de asistencia domiciliaria urxente en caso de mortes por violencia machista que ogallá que non teña que activarse ou ben danos moi graves, tamén habería esa asistencia domiciliaria urxente. Cambio de acordo, tamén a proposta da política da Consellería de Política Social, hoxe avaliamos un importante asunto que son as repercusións que pode ter para as accións que viña desenvolvendo a Xunta de Galicia o recorte decidido de xeito, a verdade é que é imprevisto, a día de hoxe non explicado por parte do Goberno Central, dos fondos que a través do plan Corresponsables estaba adicando a accións de conciliación e igualdade coas comunidades autónomas. En realidade, a única acción que estaba facendo o Ministerio que ten que ver coa corresponsabilidade era a través desta liña que acabamos de coñecer hai uns días que se reduce nunha cantidade importante. Por darlles algúns datos, o plan corresponsables, que xa se viña executando en anos anteriores, o ano pasado en Galicia permitiu que se beneficiaran 30.000 nenos e as súas familias, 170 concellos, 60 AMPAs e 20 entidades sociais. Pois acabamos de coñecer que o Consello de Ministros reduce en case 50 millóns de euros o orzamento que tiña para o plan corresponsables. Pasa de 190 a 142 millóns e medio. Isto supón que as comunidades autónomas, por tanto, Galicia vai recibir un 25% menos dos fondos asignados, cos que xa se contaba, estamos no mes de maio, había comprometidos 9,3 millóns, pasamos a dispoñer de 6,9 coas órdenes de axudas convocadas, coas liñas de acción emprendidas e con orzamentos comprometidos. Por lo tanto, bueno, primeiro facemos un balanzo do perxuicio que isto supón, non temos ningunha explicación, non sabemos donde vai ir esta retirada de cartos que se fai ás comunidades autónomas, porque, insisto, esta era a única liña que tiña o Goberno central para fomentar a conciliación. Mentras non podemos parar, e, como decía, despois de facer este balance, temos que seguir convocando aquelas axudas que tiñamos comprometidas, ademais, cos diferentes beneficiarios, e hoxe acordamos destinar 400.000 euros ás federacións de mulleres rurais para seguir, para impulsar o emprego de calidade nos cuidados e, polo tanto, permitir que acrediten a súa experiencia laboral non profesional no ámbito dos cuidados e que se poidan empregar nun sector, ademais, que agora mesmo presenta moitísima demanda. Isto vai permitir beneficiar que se acollan a estes cursos 2.300 mulleres, son 400.000 euros, en principio, cunha disminución da aportación do plan corresponsables que a Xunta de Galicia a estas alturas ten que asumir, pero eso non quere decir que non poña en manifesto o perxuicio, a falta de explicacións e a necesidade de que se diga que accións se van desenvolver en Galicia no ámbito da corresponsabilidade con estes cartos que se lle recortan á colaboración coa Xunta de Galicia. Cambio de consellería, por proposta de Consellería de Sanidade, hoxe autorizamos un convenio co Concello da Coruña para a construción do novo centro de saúde de Santa Lucía. Son 5,8 millóns de euros. Este centro de saúde vai estar ubicado no antigo mercado de Santa Lucía, na cidade de Coruña, vaise rehabilitar. A obra vaina facer o Concello e a Xunta de Galicia, como unha parte desa obra vai ser un novo centro de saúde, aporta esa cantidade de 5,8 millóns de euros. Vai sustituír o actual centro de saúde que está en Federico Tapia, vai darlle asistencia a 11.500 persoas e as instalacións, a previsión é que sexan casi o triplo de amplas e, polo tanto, incrementaremos servizos. Duplicaranse as consultas de medicina de familia e de enfermería, ampliarase a área de pediatría, habilitarase un área para a saúde da muller con matrones á educación maternal e haberá un espazo para atender urxencias, sala de toma de mostras e un área de traballo social. Xa digo que o Concello será encargado de licitar e executar as obras e dentro desta rehabilitación no mercado de Santa Lucía estará este futuro centro de saúde que en total vai supoñer algo máis da mitade da superficie total que se vai rehabilitar. Cambio de asunto, de consellería, proposta da Consellería de Vivenda, seguindo, como todos os consellos, na adopción de acordos para cumplir ese obxectivo de duplicar o parque de vivendas, hoxe autorizamos licitar os proxectos Para, unha vez que estén redactados, licitar as obras e construír 22 novas vivendas protexidas en parcelas que nos cederon os concellos da Coruña e de Pontevedra. Saben que no caso da Coruña, coas cesións totais, que son de catro parcelas, prevemos construír 100 inmobles e estas 11 vivendas que encargamos hoxe a redacción do proxecto, que van a estar na rúa Rei Abdullah, formarían parte deste paquete de 100 que se van construír con esas cesións, e o mesmo en Pontevedra. Coa todas as cesións, a previsión é construír 118 vivendas públicas nesas parcelas cedidas e estas 11 que hoxe aprobamos o proxecto de construcción van a ir na zona das Devesas. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe démoslle o visto e prace a converter o Camiño de Santiago nun refuxio climático, no senso de poder enchelo de árbores en moitas zonas que agora mesmo hai zonas donde xa transcurre o camiño por bosques, por arboredas, pero é certo que hai outras que non e son susceptibles de plantación, e queremos facelo, plantar árbores autóctonas en moitas zonas do percorrido que ahora mesmo non as teñen. Á hora de elexir as especies a plantar, xa digo que queremos que sexan especies autóctonas, pois hai que tener en conta as condicións do solo, o tipo de zona que sexa, pero queremos empezar xa, hoxe o que facemos é aprobar as primeiras experiencias piloto en dous tramos de 6 quilómetros, que son o que está o paso do camiño pola zona de Sigüeiro e tamén no parque empresarial do Tambre, ambas no camiño inglés. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe démoslle visto e prace aos proxectos que Galicia quere presentar para o Plan Social polo Clima. Xa foi obxecto de outro acordo neste Consello da Xunta de Galicia a decisión de presentar proxectos. Recordo que este Plan Social do Clima, Fondo Social para o Clima, ten unha cantidad importantísima, perdón, 86.700 millóns de euros para o período 26-32, dos que a España lle corresponderían 9.000 millóns cun mandato ademais de Unión Europea para consensuar as actuacións coas comunidades autónomas. Ben, o prazo para presentar os proxectos como país, é dicir, para presentalos España despois de falar coas comunidades autónomas, remata, se non hai ampliacións, neste mes de xuño, no que estamos a piques de comenzar. E hai que dicir que a día de hoxe ninguén se puso en contacto coa Xunta de Galicia para preguntar que tipo de proxectos, insisto, a pesar dese mandato da Unión Europea, que tipo de proxectos queríamos presentar. Non temos o borrador do plan ás comunidades, pero lóxicamente temos que facer os deberes, temos que dar pasos para non perder, como pode pasar noutros fondos, a posibilidade de obter unha cantidade moi importante. Por lo tanto, hoxe aprobamos presentar ao redor de 60 proxectos que teñen un importe de casi 2.000 millóns de euros. É un traballo en equipo que veñen facendo diferentes consellerías, os diferentes departamentos da Xunta. Por darlles algunha cifra, a Consellería de Vivenda, por exemplo, presenta proxectos por importe de 1.460 millóns de euros, é a consellería que máis proxectos presenta, pois para promover inmobles protexidos cunha maior eficiencia enerxética. A Consellería de Presidencia presenta proxectos por 400 millóns de euros que teñen que ver coa mobilidade sostible, transporte regular a demanda, parques disuasorios, sendas peonís, tamén actuacións no eido da xustiza e do deporte. A Consellería de Medio Ambiente, 58 millóns de euros para melloras enerxéticas na depuración de augas, para actuacións en parques naturais, 25 millóns a Consellería de Educación para ampliar a oferta formativa en I+D+I, bueno, e así sucesivamente, 3,3 millóns de euros a Consellería de Emprego para apoiar ao comercio retallista e así sucesivamente ata chegar a eses casi 2.000 millóns de euros. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Economía, hoxe démoslle visto e prace a poñer en marcha un proxecto pioneiro para que 8 PEMES galegas poidan contar cun apoio temporal, pero moi necesario, de expertos en xestión e dirección de empresas. Pois para qué? Para que unha PEME que este nun proceso de crecemento ou de transformación, ou ben que quera avanzar na súa internacionalización, ou ben teña unha crise puntual, pois que dispoña durante 6 meses dun profesional externo experto na materia a que se ten que enfrentar para que lle asesore. Isto ten moitas ventaxas. Primeiro, unha contratación temporal no momento en que é máis necesaria, valle dar unha visión externa e neutral deste técnico experto, que ademais ten que traballar para conseguir o obxectivo que se lle marque. E E lle permite dispoñer, xa digo, dun profesional, do profesional que demande no momento en que o necesite. Os contratos serían, esta colaboración externa, 6 meses, cunha adicación mínima do experto de 20 horas semanais, e os custos serían asumidos nun 75% pola Xunta de Galicia e nun 25% pola empresa que demande estes servicios. En principio, a cantidade que queremos destiñar a estas posibles contratacións é de 265.000 euros, insisto, un proxecto piloto con oito PEMES, e si funciona o ampliaríamos e xa daríamos regularidade. Penúltimo acordo, a proposta tamén da Consellería de Economía, pero relacionado en parte coa Consellería do Mar, é o que nos levou a darlle luz verde a realizar a primeira gran auditoría enerxética que se vai facer en España dos 315 portos e dos 300, perdón, 315 portos e polígonos industriais, 315 número total, 315 portos de interés autonómico e polígonos industriais que existen en Galicia. Con tres obxectivos fundamentais. O primeiro, seguir avanzando no proceso de descarbonización con novas propostas enerxéticas, axudarlle ás empresas que están nestes polígonos e tamén aos portos a aforrar nos seus custes enerxéticos e tamén unha cousa moi importante, visto ademais vimos do apagón aínda non explicado, fomentar o autoconsumo e, polo tanto, blindar a seguridade eléctrica destas empresas, destas industrias. É a maior, decía que é un proxecto pioneiro en España e mesmo en Europa. Nunca se fixo unha auditoría tan grande e deste tipo en toda Europa, con tanta amplitude e con estes obxectivos. Vai arrancar o vindeiro mes de xuño en 193, decía que 315 número total, e o desglose son 193 parques empresariais, públicos e privados, que existen en Galicia, e 122 peiraos de interese autonómico. Que é o que se vai a avaliar? Pois as infraestructuras enerxéticas que existen agora mesmo e tamén ver as posibilidades de uso de enerxías renovables nesas instalacións enerxéticas, ver ahora mismo o que están usando e o que se pode utilizar do punto de vista das renovables. Ahora mismo hai moitas instalacións de gas, centros de transformación, subestacións, e xa digo que a intención é, donde se poida, ver o posible uso de enerxías renovables. Tamén avaliar os datos de consumo que vayan aportando tanto as empresas como as autoridades portuarias e tamén analizar dun xeito específico a mobilidade das flotas que usan as empresas galegas para tamén ver alternativas de propulsión e medidas de aforro de consumo, que pode ser tanto en canto a sistemas de propulsión como tamén no plantexamento de novas rutas respecto ás que veñen realizando. Haberá, ademais, habilitaremos unha plataforma na que a través de intelixencia artificial as empresas poidan acceder, terán despois da auditoría, a plans personalizados para reducir consumos e aproveitar na medida do posible a potencia renovable instalada en Galicia. E o último acordo, a proposta da Consellería de Educación, explicaralo un pouco máis polo miúdo o conselleiro, ten que ver cun dos compromisos adquiridos no recentemente celebrado debate de Estado de Autonomía, donde dixemos que todo aquelo que se propoñía tiña que poñerse en marcha, sería posto en marcha nos prazos que ademais foron anunciados no debate. Un dos compromisos, un dos anuncios será a intención que tiña o Goberno da Xunta de seguir ampliando o apoio ás familias que teñen fillos e fillas en idade escolar. En Galicia xa é posible estudiar totalmente de balde dende escola infantil ata rematar FP ou unha carreira universitaria, como saben. En Galicia o 70% do alumnado de etapas obrigatorias recibe xa algún tipo de axuda para libros ou para material escolar, pero queremos ampliar aínda máis esta axuda e hoxe, explicaba ao conselleiro o que aprobamos a iniciar o procedimento para instaurar unha nova medida fiscal que vai permitir que as familias de ata 60.000 alumnos en Galicia poidan desgravar na declaración da renda pola compra de libros de texto de material escolar, xa na declaración da renda do ano que vén. A previsión de aforro é ao redor de 6,3 millóns de euros e irá dirixido a familias con rendas anuais per cápita entre 10.000 e 30.000 euros que non reciban outras axudas da Xunta de Galicia para manuais e material. O aforro, a desgravación pode ser ata un 15%, pero para darlle máis detalles, doi a palabra ao conselleiro de Educación. Bueno, moi bo día. Como acaba de sinalar o presidente Rueda, no Consello da Xunta de hoxe vimos de analizar a posta en marcha dunha nova medida de apoio ás familias galegas no eido educativo. Trátase das desgravacións fiscais para aquelas familias que aínda non se beneficiaban do modelo de gratuidade de libros de texto e de axudas a material escolar. Esta foi unha acción anunciada no seu momento polo presidente no debate sobre política xeral fai pouco menos de un mes e demostra que o goberno, que somos un goberno que cumpre cos seus anuncios, que dá certezas aos cidadáns e no que se pode confiar. Esta nova medida enmárcase, pois, no conxunto dunha serie de accións que están dirixidas a que os pais e as nais en cada curso teñan diferentes vías que teñen unha única e fundamental premisa, que é axudar ás familias fundamentalmente para favorecer a igualdade de oportunidades. O noso sistema educativo é líder en equidade. Esta situación faise sen renunciar á excelencia, tal e como avalan informes internacionais como PISA ou os propios datos comparativos do Ministerio. Exemplo disto é que Galicia conta cun dos sistemas de axudas de libros e material escolar máis equitativos de España e que está baseado na renda familiar. <clears throat> Este sistema actual, xa coñecido, dá cobertura aproximadamente a 163.000 alumnos, 163.000 alumnos que acceden ben a libros de texto a través de axudas directas entre 160 e 300 euros en función da renta, naqueles cursos onde os materiales non se poden reutilizar, ou ben a través do Fondo Solidario de Libros, onde as familias reciben unha serie de libros para poder educar aos seus fillos, non? Tamén, no ámbito do material escolar, as familias reciben un bono entre 60 e 75 euros en función da renda. Todas estas axudas que acabo de describir funcionan para tramos de renda inferiores aos 10.000 euros e, dende os seus inicios, foron evolucionando, fóronse enriquecendo. E quixera facer tamén, pois, un breve repaso por as medidas introducidas nos últimos cursos, neste caso baixo o mandato do presidente Rueda, para fixar o aumento que se dou o apoio ás familias no eido do ensino. No curso 22-23 incrementouse o importe do cheque do material escolar, pasando de 50 a 75 euros. No curso 23-24 ampliamos o número de beneficiarios do cheque material dende as familias de menos de 6.000 euros de renta por unidade familiar a familias de máis de 10.000, entre 6.000 e 10.000 euros. No curso 24-25 púxose en marcha neste curso a matrícula gratuita no conxunto das universidades públicas de Galicia e no curso 25-26, é dicir, a partir do próximo setembro, introduciremos o que son as desgravacións fiscais, ampliando aínda máis o enfoque de familias que van a recibir algún tipo de axuda e de apoio por parte da Xunta de Galicia. Neste caso, as rendas familiares que se van a ver beneficiadas da nova liña de axudas se sitúan aquelas familias con rendas entre 10.000 e 30.000 euros. Estas familias poderán desgravar na vindeira declaración da renda os gastos por compra de libros de texto ou de material escolar para aqueles fillos que estén matriculados no ensino obrigatorio. Cada familia podrá desgravar un 15% do gasto do investimento ata un máximo de 105 euros por fillo. A desgravación vaise realizar na renta, no exercicio fiscal na renda do ano 26, que corresponde, neste caso, ao exercicio do ano 25. Para materializar desde a perspectiva xurídica, a Xunta incluirá esta desgravación na próxima lei de acompañamentos do ano 26. E estimamos, son datos estimativos, hai que concretizalos en función de como evoluciona a dinámica das declaracións da renda, que pode beneficiar a familias de arredor de 60.000 alumnos. O coste económico desta medida para a Administración autonómica sitúase en torno a 6,3 millóns de euros e, como xa dixen, falamos de estimacións, xa que os datos exactos non os saberemos hasta que se peche o exercicio do IRPF do vindeiro ano. É moi importante para poder beneficiarse desta desgravación que as familias garden os tiques comprobativos das súas compras. Que terán que realizarse compras de libros de texto e de material que tendrán que realizarse entre o 1 de xullo deste ano e o 31 de decembro deste ano. Posteriormente, cos tickets que se van a executar entre o 1 de xullo e o 31 de decembro terán que incorporarse no exercicio 26 para facer a desgravación contra o exercicio 25. Estimamos, se sumamos o número actual de familias que se benefician actualmente do sistema, 163.000 alumnos, e a estimación da nova medida que está en torno a 60.000, podemos afirmar que a partir do vindeiro curso as axudas da Xunta en material de libros de texto e de material xunto coas desgravacións fiscales superará, estará en torno, pensamos que vai a superar aos 200.000 estudiantes en Galicia. En definitiva, con isto que estamos facendo é reforzar aínda máis un dos valores fundamentais do sistema educativo galego, que non é outro que a equidade. De feito, PISA nos reconoce como o ensino máis equitativo de España, e tamén a xeración de igualdad de oportunidades. En definitiva, é unha acción máis encamiñada a favorecer as familias galegas en base á renda. Son medidas que se suman a medidas xa existentes e que posibilitan e permiten ter un sistema de axuda ás familias que posibilita que o sempre duro e difícil inicio de curso para centos, para miles de personas, pois poida ser un poquiño máis levadeiro, tamén apoiando neste caso pois igualdade de oportunidades entre todo o alumnado galego. Pola miña parte, pois nada máis. Se hai algunha cuestión que queiran coñecer deste asunto, pois gustosamente lle responderei. Moitas gracias. Bos días, presidente. Hola, días. Dúas cuestións. A primeira, o Concello de Santiago vén de aprobar, solicitarlle á Xunta esa declaración de zona residencial tensionada e na que pretende que se sexan considerados grandes posuidores de vivenda os propietarios de máis de 5 inmobles, cando a lei estatal fala de 10. A Xunta pode autorizar esa rebaixa de 10 a 5, está disposta a facelo. Por outra banda, quería preguntarlle sobre o acto do sábado no Pino, ese compromiso do señor Feijóo de volver a ser das grandes maiorías en Galicia. Preguntarlle con ese compromiso que pasa que ata agora non estaba sendo ou non tiña as condicións para lograr esas maiorías absolutas as que logrou en Galicia, logralas nunhas xerais. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, bueno, primeiro coñecen a postura xeral da Xunta de Galicia. Si os concellos cumpren os requisitos que se marcan na lei estatal, polo tanto, eso require un cumprimento riguroso, xa coñecen cal é a postura da Xunta de Galicia, polo tanto, vamos a coñecer cal é a solicitude, aínda non a recibimos, tamén longamente anunciada. Si finalmente a recibimos, a avaliaremos. Bueno, un pouco sorprendente, no?, que primeiro xa querer desmarcarse do que está marcando a lei estatal. Bueno, non o sei, eu, pronunciarme sobre unha solicitude de que aínda non coñecemos e que temos que avaliar, creo que é moi prematuro, máis alá dunha postura coñecida que si cumpre a Xunta de Galicia, non crendo en absoluto, porque a experiencia amosa que non está funcionando nos lugares onde se está declarando. Se é unha decisión do Concello, ten que asumir tamén as consecuencias e decidir si tomando este tipo de decisións se soluciona o que é un grave problema. Eso é unha decisión municipal. Veremos en que termos ven a solicitude en Santiago e en función de eso actuaremos. Saben que o Concello da Coruña pedimoslle unha rectificación da documentación defectuosa no seu momento e agora estamos xa avaliando para tomar unha decisión final. O mesmo faremos con Santiago. Respecto á segunda pregunta, bueno, primeiro, eu creo que é lóxico que quen gañou durante 4 eleccións consecutivas as eleccións por maioría absoluta en Galicia, recorde este resultado ante a xente que o apoiou, ante a xente que traballou para que o tivera, e que teña toda a intención, e pa eso está traballando, de obter un apoio similar cando sexan as eleccións a nivel nacional, con todas as dificultades e as diferencias que eso supón. Creo que isto é lóxico e, ademais, é creíble en quen gañou moitas veces con maioría absoluta. Quen perdeu as eleccións, por exemplo, as últimas, o presidente Sánchez ten moi difícil falar de victorias. É lóxico e a mí me gusta que Feijóo diga que quere gobernar España despois de gañar as eleccións e co maior apoio posible. Boa tarde, presidente. Tres cuestións breves. A primeira, enlazando co que preguntaba o compañeiro, hoxe na comparecencia en Santiago, o concelleiro de Urbanismo criticaba un pouco a Xunta porque decía que durante todo este proceso tuvo que facer traballos ou responsabilidades que entendía que lle correspondían á Xunta, e incluso dicía que eso era indicativo desde que a Xunta había como un desentendemento da escalada de prezos de aluguer, non, que había. Unha segunda cuestión é que hoxe na Audiencia Nacional empezaba un xuicio por fraude fiscal no que está implicado Norberto Uzal, que no seu día foi director xeral da Xunta. Entón, se ten algunha valoración ou opinión ao respecto. E a terceira cuestión é que se cumplen 15 anos do decreto de plurilingüismo. Entón, a pregunta é se vostede entende que foi eficaz para o avance de galego este decreto. Grazas. Sí, respecto á primeira pregunta, mire, esas declaracións que vostede reflectía, non as escoitei, recórdame moito todo o que dixo o Concello de Santiago con ocasión da tramitación da taxa turística. Todo era culpa da Xunta, eles sabían moi ben como había que facer as cousas e o problema era a Xunta, que poñía todo tipo de problemas e non colaborou para... Bueno, eu simplemente digo que o Concello de Santiago vai facer casi 6 meses coa posibilidade da taxa turística ao seu dispor, a día de hoxe aínda non é unha realidade. Espero que agora, se de verdad quere solucionar problemas, insistindo en que non creo na eficacia da medida que nos propoñen, espero que sexa un pouco máis dilixente, que se dea conta de que ten responsabilidades na xestión e de que nada sirve botarlle a culpa aos demais. O que está pedindo a Xunta de Galicia, se cumple a lei, a Xunta de Galicia llo concede. Si sae unha botar as culpas preventivo, pois non é moi boa premonición de que vayan xestionar as cousas ben. Espero que as melloren esa xestión respecto do que fixeron coa taxa turística. A segunda pregunta, bueno, efectivamente, vostede no seu día, aí xa vai para ao redor de 10 anos que esa persoa non traballase na Xunta de Galicia, por lo tanto, os feitos polos que vai ser sometida a xuizo non teñan absolutamente nada que ver co seu traballo na Xunta de Galicia e, polo tanto, nada que decir. A xustiza decidirá o que proceda cando recaiga a sentencia. E respecto á terceira pregunta, bueno, somos os primeiros en decir que estamos abertos a ese pacto para seguir mellorando o apoio e a pervivencia e todo o que supón o uso do galego. Ese é un traballo sempre inacabado. O que non vamos a admitir, moitas veces son as liñas vermellas da imposición monolingüística en ningunha das dúas linguas. Eu creo moito no plurilingüismo, moito en coñecer cantos máis idiomas mellor, tamén non nos esquezamos do inglés, e creo que ese decreto que fixo foi sentar os alicerces para que todo eso fora posible. Que agora se pode mellorar, sin ningunha dúbida, para eso estamos intentando ese pacto que algún están empeñados en que non vaya para adiante. Boa tarde. Tres cuestións tamén. Queríalle preguntar se a Xunta está en contacto ou pediu algún informe específico á UNESCO para coñecer o impacto que tería a fábrica de Altri sobre o Camiño de Santiago. Por outra banda, vostede falou hai poucos días de fomentar a presenza no día a día da iniciativa privada na xestión do día a día da Xunta de empresas privadas. Queríalle preguntar se pode adiantar algo máis de que tipo de plans ten a Xunta pensados neste sentido e tamén a que se debe esta defensa tendo en conta no contexto de unha defensa insistente do bo facer dos técnicos da Xunta. E, por último, queríalle preguntar, os seus compañeiros do PP de Cataluña recoñeceron que o PP de Feijóo está manobrando para evitar que o galego, o catalán e o euskera sexan recoñecidos como linguas oficiais no Consello da Unión Europea deste martes. Queríalle preguntar que opina. Gracias. Perdón un momentiño. A primeira pregunta, a Xunta xa se pronunciou respecto á documentación que lle foi presentada cando emitiu a DIA, polo tanto, En base a esa documentación emitimos o noso dictamen tamén no que ten que ver con respecto ao patrimonio e o impacto da edificación. Por lo tanto, eu remítome ao que no seu día dixo a Xunta de Galicia sobre a proposta presentada por Altri. O tanto, é o que estamos facendo exactamente o que hai que facer. A segunda parte, sí, efectivamente, pero o contrario, é que isto o que fai é reforzar, eu teño clarísimo que e máis reivindico, e que tamén parece mentira que os mesmos que lles molesta que diga que pode haber unha colaboración público-privada para ser máis eficaz na administración, son os mesmos que sistemáticamente poñen en dúbida e lle faltan o respeto no traballo que fan os funcionarios públicos. Por lo tanto, se se quere reivindicar o labor público, primeiro é defender o que fan e non poñelo en cuestión cando non directamente vilipendialo. Tanto, eu reivindicando iso e sabendo clarísimamente onde están as fronteiras, creo que unha colaboración entre as dúas esferas aumenta a eficacia. Ao final, a xente o que quere é que as administracións sexamos eficaces. E faime gracia que os que máis critican as colaboracións público-privadas son os que despois, cando teñen oportunidade, chegan aos gobernos, non rescatan un solo servicio que este en concesión e as novas concesións que fan normalmente as sacan baixo esta modalidade. Polo tanto, un pouco de coherencia, un pouco de menos hipocresía e un pouco de buscar a eficacia no funcionamento da administración, confiando nos nosos técnicos, non faltándolles o respeto e sabendo que é posible esa colaboración, sabendo ben claro tamén onde están os límites. E respecto á terceira pregunta, a mí non me constan esas. Dende logo, mire, todo este asunto que está clarísimo por qué, de onde vén, non hai ningún interés do presidente do goberno, de Pedro Sánchez, na utilización, diría, de ningún das tres linguas no Parlamento, na Unión Europea. O que hai é unha necesidade de cumplir e unha exixencia máis do independentismo catalán. Tanta proba é que nin a Xunta de Galicia, nin ningún dos seus departamentos foi consultado, nin recibiu ningún tipo de comentario sobre este asunto. O estamos vendo dende a distancia de que fala en nome da lingua propia de Galicia sin falar en absoluto co goberno de Galicia, pero xa sabemos por que o está facendo. Polo tanto, saben de sobra que non estamos a favor de canta máis difusión e utilización do galego, mellor. Tamén é certo que no Comité das Rexións eu mesmo me expresei en galego cando comparecín no pleno no Comité das Rexións, xa é posible expresarse en galego. Se ahora se quere dar un paso máis, que simplemente é por cumplirlle unha exixencia a quen sustenta o presidente do goberno no seu posto. Por un día máis na Moncloa, isto non ten nada que ver co fomento das linguas. E tamén, oio dicir, si o custe do que se está falando, máis de 40 millóns de euros ao ano, ese custe é real, a min neste momento se me ocurren, si ten eses cartos o Goberno central, se me ocurren, e creo que a maioría da xente estará de acordo, en inmensa maioría, que neste momento hai prioridades moito maiores. Sinceiramente, si que o custe é real, e insisto, ninguén nos consultou, nin nos preguntou, nin quiso saber a nosa opinión. Buenas tardes, presidente. Me gustaría pedirle una valoración sobre una información publicada hoy en el debate que relaciona, bueno, cierta parte del ecologismo gallego con promotores, concretamente de la época del bipartito, que querían explotar los parques eólicos. Gracias. Bueno, pois que demostra un nivel de cinismo bastante elevado, ¿no? Parece ser que os do non a todo o condicionan cando ese non lles afecta a eles. Os mesmos que promovían parques eólicos son os mesmos ahora que fan todo o posible para que non haxa parques eólicos, e o que estamos vendo é que, ademais de intereses partidistas, que estaba claro que os había, parece ser que tamén pode haber intereses particulares, de membros dun partido político que di unha cousa e fan a contrario, e ás veces quedan ao descuberto como nesta ocasión. Moi ben, moitas gracias.